Boa tarde. Benvidos e benvidas. En primeiro lugar, en nome propio e de todas e cada unha das entidades que participamos neste concerto tan especial, moitas grazas por acompañarnos. O camiño percorrido para chegarnos ata aquí non estivo exento de dificultades, propias dun proxecto colectivo de grande formato que se sustenta no traballo voluntario. Foi un camiño laborioso, de compromiso compartido, mais o esforzo está compensado coa satisfacción do resultado final. Aínda así, o único que nos confortará de verdade é que gocedes deste concerto, unha xira que hoxe rematamos en Compostela, despois de actuar o 15 de maio en Lugo e onte en Pontevedra. Permitídeme que recoñezamos de corazón o traballo entusiasta de todas e cada unha das persoas cantoras das corais, que hoxe unen aquí as súas voces e tamén o empeño e bo facer das súas directoras e directores, un agarimo moi especial para os coros xuvenís. Toda a nosa gratitude a mezzo-soprano Julia Portela Piñón, a amigos da ópera, a Orquesta Sinfónica de Pontevedra, a María Barcala como recitadora e o director do concerto, David Fiuza, pola súa xenerosidade e disposición plena. Non podemos esquecernos de Albert Ansede, presidente da Fundación Manuel María, que se implicou a fondo para que este proxecto chegase a bo porto. Queremos tamén facer extensivo o noso máis sincero agradecemento á Comisión de Cultura, Igualdade e Lingua da Deputación de Coruña e ao Concello de Santiago de Compostela que fixeron posible este evento. Sen o seu apoio institucional e económico, este concerto sería inviable. Moitísimas grazas. Como xa dixemos, hoxe presentamos aquí un proxecto colectivo que se idea e nace no seo da Casa Museo Manuel María para poñer en valor a obra As Rúas do Vento Ceibe. No seu prólogo, Manuel María, dirixíndos aos nenos e nenas, decía cal era o seu propósito. Nos versos deste libro quixen contar o que Galiza, o que foi Galiza, e acender en vós que sodes o porvir a chama dunha esperanza para que fagades a Galiza do futuro, unha patria ceibe popular. Ninguén mellor co compositor Xosé Carlos Seráns podía musicar os 13 poemas que hoxe se van a interpretar aquí. Parabéns, Seráns, por este magnífico traballo. Unha vez creada a música, a culminación do proxecto pasaba pola súa interpretación a cargo dunha formación musical da relevancia da Orquesta Sinfónica de Pontevedra e dunha ampla representación coral de Galiza. En total, máis de 300 voces e intérpretes dan vida a este proxecto artístico. Un proxecto no que a palabra de Manuel María, Celso Emilio Ferreiro e Rosalía de Castro se transforma en son e emoción compartida, con un repertorio no que a obra destes escritores cobra vida musical. En definitiva, un concerto de grande significación cultural para Galiza, que expresa e afirma a nosa identidade nacional, tendo por bandeira a nosa lingua e a nosa cultura. Moitísimas grazas. E agora convidamos a subir ao escenario para que nos dirixa unhas palabras a deputada provincial Natividad González e a alcaldesa de Compostela, Gorete San Martín. Boa tarde a todos e a todas. Darvos a benvida a este espazo tan maravilloso auditorio da cidade de Santiago e quero comenzar agradecendo a vosa presenza nesta presentación deste concerto tan especial As Rúas do Vento Ceibe. Unha proposta que nos convida a facer ese percorrido pola nosa memoria colectiva a través da música e da palabra e que pon en diálogo a poesía de tres referentes imprescindibles da nosa cultura, como son Rosalía de Castro, Celso Emilio Ferreiro e Manuel María,
coa creación musical de Xosé Carlos Senans. Un encontro entre distintas expresións artísticas que nos permite redescubrir versos que forman parte da nosa identidade como pobo. Quero tamén destacar o carácter colectivo desta iniciativa que reúne a numerosas persoas, formacións artísticas ao redor dun proxecto común, demostrando a forza e a vitalidade da cultura galega cando se traballa de maneira colaborativa e en comunidade. Dende a área de cultura da Deputación da Coruña temos o compromiso de apoiar proxectos como este, que contribuyen a difundir o noso patrimonio cultural, a crear emoción compartida e a chegar a cultura á cidadanía. Estou convencida de que este concerto desta noite será unha experiencia inesquecível, unha oportunidade para reflexionar, para emocionarnos e, sobre todo, para celebrar a nosa riqueza da nosa lingua, da nosa literatura e da nosa música. Moitas gracias e agardo que disfrutedes moito deste concerto. Paso a palabra ahora a Goretti San Martín. Moi boa tarde. Cando Manuel María publicou, ao pouco de publicar as súas Rúas do Vento Ceibe, cando aínda moitas persoas non sabíamos aquilo de que o idioma era a chave co que abrimos o mundo, eu comprei o primeiro libro de poemas de Manuel María, que non era este. Nin era tampouco Soños na gaiola, escrito antes e co que garda bastantes similitudes por estar dirixido a ese público infantil, senón que merquei un libro editado polo mesmo tempo que as Rúas do Vento Ceibe. Merquei o Catavento de Neutróns Domesticados, que a moitas das persoas que estades aquí que vos soará. Realmente, o que máis me chamou a atención daquel libro publicado por Alvarellos era que na parte de atrás, na contracapa, poñía algo que sempre utilizamos como recurso retórico, máis que as persoas ignorantes nos deixaban naquela altura dicindo: ui, este poeta é o suficientemente coñecido como para non necesitar presentación. Era o ano 79, claro, eu non coñecía de nada a Manuel María, non coñecía os seus versos, non coñecía os seus textos, era o primeiro libro que mercaba e chamábame a atención que dixera que tiña xa 30 volumes escritos, que tiña, e os que había de escribir despois, entre eles os seus poemas a Compostela. Pero o certo é que tamén me chamou a atención que daquela xa dicía: temos que editar a súa obra teatral inédita, dicindo que ven realmente xa pensando nesa obra teatral inédita, e sobre todo unha cousa que se decía naquela contracapa que me quedou moi gravada: os seus versos son dos máis musicados. Xunto cos de Rosalía, sabemos que son dos máis musicados, e é algo que eu creo que sempre temos que levar colectivamente. A poesía é para recitar en voz alta, e se pode ser musicada, eso xa é a gloria. Así que o único que podemos facer hoxe é agradecerlle á Orquestra Sinfónica de Pontevedra, a todos os coros, de maneira especial ao coro juvenil, agradecerlle a Xosé Carlos Senans o seu traballo para compor esta música, xustamente, agradecerlle á Asociación Musical e Cultural Solfa o seu empeño, como non a Casa Manuel María, a Julia Portela, a David Fiuza, a amigos da Ópera de Compostela, a todas as persoas que quixeron facer que hoxe gozásemos dun espectáculo único. Espero que o pasedes tamén, estou segura, espero que nos chegue ao corazón e a emoción como a min naqueles anos en que aínda non comezara a universidade, era ler un libro, abrir un libro en galego e saber que detrás dese virían moitísimos máis detrás. Que o pasedes ben, obrigada. Moitas grazas, señora deputada e señora alcaldesa. Agora si, imos dar comenzo ao concerto. Consta de dúas partes sen máis intermedio co intercambio das formacións corais. Na primeira parte vai estar no escenario a Orquestra Sinfónica de Pontevedra, a mezzo-soprano Julia Portela Piñón e o coro de adultos integrado por o Coro de Cámara Talasa de Marín, o Coro do Hospital de Lugo, o Coro Liceo de Vila García, a Coral Solfa de Compostela e a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Interpretarán 7 pezas que constitúen estreas en versión orquestral, agás Moraima, que é estrea absoluta.
Na segunda parte, o coro de adultos será reemplazado polo coro xuvenil, formado por o coro IES a Xunqueira de Pontevedra, o Peque Coro Increscendo de Ferrol e interpretarán en estrea absoluta as rúas do Vento Ceibe 7 poemas. Que gocen do concerto. Home, de Manuel María. Témolle a Compostela, porque fire a miña dor de home cruelmente, a miña carne de arxila cantadora, a miña voz de chío apaixonado. Eu son home, sinxelamente home. Non me lembro xa cando nacín. Na néboa de Compostela estou empadroado. Na lembranza da luz habito eu. E temolle esa choiva largacía que me cai na carne e na conciencia con vontade de laio non laiado. Compostela a metérseme nas veas para escurecer co seu reflexo chumbo o meu raio de luz tristurecido. Eu, home, home tan só, en Compostela, percurando un vieiro nas estrelas, un facho de luz con que alumarme, con que matar eternamente o medo. Témolle a esa choiva largacía
que me cae na carne e na conciencia, con vontade de laio non laiado. Compostela meterseme nas veas, a escurecer co seu reflexo chumbo. O meu raio de luz escurecido, tan solo Terra Cha, de Manuel María. A terra cha somente sé un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monterraso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ollada a terra cha dende as alturas é semellante a un mar en calma. Para medila só valen dúas mensuras: ferrados de corazón, fanegas de alma. 20, 30 casas, aí están, cunha feitura xusta e aldeán. A terra é moura, dorme con desganas en a curva feminina da montana. Uns prados a mazaira e a cerdeira, os palleiros ocupan media eira, os cans entre as casas a folgar, ladrando por ladrar. a terra cha
Rosas, de Manuel María. Sempre a rosa, sempre. A forma, a cor, o recendo, a luz, a perfección da rosa. Prefiro a rosa vermella e amo a rosa branca, porque cando lle digo simplemente rosa, entorna os ollos, treme e ruborece. A Castelao, Manuel María. Castelao, castelo, outo navío, conciencia desta terra desnortada, palabra verdadeira e enamorada contra o medo, a morte, o arrepío, voz clamando na noite desolada para quebrar tanto xelo, neve, frío, medo, miseria, tristura e desvarío, camiño do non ser, indo para a nada. Oh, noso Daniel, semente e vida, rella, motor, timón e estrobo, esperanza xenerosa e compartida. O teu noso ideal eterno e novo, unha patria galega presentida, erguida polo pobo, só pro pobo. Yes.
Soia, Rosalía de Castro. Eran claros los días, risoña las mañáns, e era a tristeza súa negra como a orfandá. Iñase a amanhecida, tornaba coa serán, mais que fora ou viñera, ninguén llo iña a esculcar. Tomou un día leve camiño do areal. Como naide a esperaba, ela non tornou máis. Ao cabo dos 3 días, botouna fora ao mar, e alí onde o corvo pousa, Soia, enterrada está. Moraima, Celso Emilio Ferreiro. Cando quero vivir, digo Moraima. Digo Moraima cando semento a esperanza. Digo Moraima e ponse azul a alba. Cando quero soñar, digo Moraima. Digo Moraima cando a noite é pechada. Digo Moraima e ponse a luz en marcha. Cando quero chorar, digo Moraima. Digo Moraima cando a anguria me abafa. Digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero sorrir, digo Moraima. Digo Moraima cando a mañá é clara. Digo Moraima e ponse a tarde mansa. Cando quero morrer, non digo nada. E mátame o silencio de non decir Moraima.
As rúas do vento ceibe, de Manuel María. Mapa de Galiza. Un gran mapa de Galiza pintei con moita ilusión. Un mapa da miña terra, terra da miña nación. A unha grandísima estrela é Galiza semellante, estrela de moitas puntas ou un luceiro xigante. As puntas marcan os rumbos dos máis diversos roteiros que seguen os emigrantes deixando povos baleiros. Pintei os mares de Mouro e enchín de melancolías o verde das carballeiras e o tenro engado das rías. E puxenlle os nosos montes a súa cor natural, Manzaneda, Pía Páxaro, Serra do Faro e Xistral. Nas bisbarras debuxei unha fonda soedá, Bergantiños, o Courel, o Ribeiro, a terra xa. E cruzando a nosa terra tal unha banda o Pai Miño, banda da nosa bandeira, guía do noso destiño. A fala. O idioma é a chave con que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós,
e ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo patrimonio do pobo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común máis grande e poderosa. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte de que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. A bandeira. A bandeira de Galiza é dun branco inmaculado, con unha banda de azul que a atravesa lado a lado. E no medio do azul, cores do ceo e do mar, estrela de 5 puntas como un facho a relumbrar.
Esa estreliña vermella de sangue roxo e caudal é signo liberador do asoballo nacional. A bandeira de Galiza sen a estreliña vermella parece que algo lle falta. Un soño morto semella. Vermello, branco e azul berran na nosa bandeira a nosa esperanza doxe e a da Galiza vindeira.
O escudo. O escudo de Galiza leva na parte central un cáliz que simboliza a lenda do Sangrial. E arredor do cáliz 7 cruciñas en procesión, as 7 bellas provincias que tiña a nosa nación. O cáliz garda o misterio do bello credo druida. Se non temos liberdade, de que vale a nosa vida? As 7 cruces, estrelas do 7 estrelo, a alumar todas as rotas da terra e os camiños do mar. O noso escudo galego di dun pasado lonxán: «Oh, Galiza, nación celta, filla do pai Breogán».
Día da Patria Galega. Día da Patria Galega, o 25 de xulio, lembramos a Castelao, as Reboiras e o Medulio. Os irmandiños e bóveda van no noso corazón coas injustizas e aldraxes que sofre a nosa nación. Lembramos os emigrantes, vítimas desa injustiza de ter que ir gañar o pan a moi lonxe de Galiza. Toda a patria é un tremor, dendes do mar de Ica a Serra, vai de Tui a Ribadeo e do Courel a Fisterra. Coa nosa bandeira á fronte non hemos retroceder. Galicia ten que ser ceibe, temos irmáns que vencer. O 25 de xullo é a data máis fermosa, festa nacional galega e día da patria nosa. A emigración. Hai un cancro que nos roe, hai un cancro roedor, un tumor maligno e feo que nos enche de terror. Hai un cancro moi antigo que semella non ter cura, causa mágoas, causa dores, causa vaguas e tristura. Hai un cancro moi activo, hai un cancro moi podente, que desfai a nosa patria e destrúe a nosa xente. Hai un cancro moi terrível, purulento e vergonzoso. Hai un cancro moi noxento que aniquila o pobo noso. Hai un cancro moi activo que destrúe lentamente, que desfai a nosa patria e nos leva a nosa xente.
Hai un cancro arrepiante que só vive da inmundicia e que zuga día a día todo o sangue de Galicia. Ese cancro que nos mata e remata coa nación ten un nome moi concreto que se chama emigración. A colonia. A colonia é unha nación con riqueza e con cultura na que o colonizador emprega sempre man dura. A colonia é unha nación con cultura e con riqueza a que o colonizador ten sumida na pobreza. A colonia é unha nación ofendida e humillada a que o colonizador ten muda e asoballada. A colonia é unha nación humillada e ofendida a que o colonizador ten atada e oprimida. A colonia é unha nación que vai perdendo a conciencia, desfailla o colonizador pola propia conveniencia.
A colonia é unha nación que se auto-odia a sí mesma. O que lle impón a metrópole trae un divino carisma. Cavila, neno, e responde a esta pregunta sen máis. É Galicia nación ceibe ou é colonia, quizáis?
Agardando que gozasen do concerto, só cabe reiterar os parabéns a esta grande formación musical e coral. Brillantes composicións, impresionante concerto, inesquecible e cheos de emoción de verdad que marchamos. Deixarán unha fonda pegada na nosa memoria. Agora, chamamos ao escenario a todas aquelas persoas que, sen estar en el durante a actuación, desempeñaron un papel fundamental e imprescindible para facer posible este concerto, polo seu traballo, dedicación e polo seu compromiso. É de xustiza comenzar convidando a Alberto Ansede, presidente da Fundación Manuel María. Ao director do Coro de Cámara Talasa de Madrid, Gonzalo Martín Lorenzo. O director do Coro do Hospital de Lugo, Fernando Gómez Jácome. A directora da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, Nanet Sánchez. A directora do Coro Villesa Xunqueira de Pontevedra, María Luisa Sánchez González. A directora do Peque Coro Increchendo de Ferrol, Alexandra Pita Evia. Non pode estar con nós a directora do Coral Icero de Vilagarcía, Josefa Dorado, nin o director da Coral Solfa de Santiago, David Lojo. Para completar o plantel artístico, pregamos tamén que se sumen ao escenario a mezzosoprano Julia Portela Piñón. Actriz María Barcala. O director David Fiuza. E como non, o compositor de magnífica obra, Carlos Serán Solveira.